Que sexa Galicia que xestione os seus cartos, igual que Euskadi ou Navarra. O BNG métese de cheo no debate sobre o financiamento das comunidades cunha proposta a prol dun concerto económico propio para que Galicia, din, teña a chave dos seus cartos. Que os impostos que se recadan en Galiza, que pagamos os galegos e as galegas, fundamentalmente recada os Madrid, o goberno español, e logo decide cantos nos manda de volta. E da análisis da balanza de canto aportamos os galegos e galegas e canto nos mandan de volta, o resultado é que o último balanza analizado, que é o do ano 2022, Galiza pagou sobre 15.000 millóns de euros. E o que o Estado mandou de volta son sobre 10.000, co cal hai 5.000 millóns de euros que pagamos os galegos e as galegas, máis que non revirten en Galiza. Polo que explican dende o BNG, Galicia perde o ano 5.000 millóns, o que para eles é un saqueo. Ese saqueo anual, desde o ano 2009 hasta o ano 2022, dá como resultado que o Estado succionou a Galiza 60.000 millóns de euros que pagamos e que logo non villeron de volta. Eso significa prácticamente o orzamento da Xunta de 6 anos, o orzamento completo da Xunta de 6 anos. Din que este modelo centralista empobrece Galicia polo que propoñen a alternativa do concerto económico. Que nos recaudemos, decidamos que impostos queremos poñer e nos recaudalos e logo calcular cantos son os gastos comuns que ten o Estado e enviar esos cartos e co resto decidirnos que facer, non? E acusan ao presidente da Xunta de non loitar por un financiamento xusto para Galicia. Vemos como o Partido Popular, con rueda á cabeza, desiste de reclamar un financiamento xusto que beneficie a Galiza, desiste de ter unha negociación bilateral co Estado para conseguir o que nos corresponde e incluso desiste de que haxa unha quita da débeda. Temos que lembrar que Galiza ten unha débeda de máis de 14.000 millóns de euros. Esta mañá, dende Vilagarcía, avanzaron que organizarán actos pola zona para explicar a súa proposta. O primeiro acto vai ser o día 25 no Grove, o día 30 en Cambados, o 10 de novembro vai ser na Illa de Arousa e vamos facer tamén outro en Vilagarcía e en Catoira. Ao mesmo tempo, seguirán defendendo este modelo tanto no Parlamento como nos concellos porque apuntan tamén están infrafinanciados por parte da Xunta ao ter que asumir competencias impropias.